Ben, pois bo día a todos e a todas, benvidos a este evento Operación Erasmus, un evento online que está organizado polo CFR de Coruña, o CFR de Ourense e o CAFI para celebrar os Erasmus Days. Antes de comezar, que é isto dos Erasmus Days? Pois son seis días de celebración do programa Erasmus Plus, que este ano cadran precisamente entre o 14 e o 19 de outubro, hoxe 16, e calquera centro ou persoa participante no programa Erasmus Plus pode organizar un evento. Con que obxectivo? Pois co de dar a coñecer os beneficios do programa e animar a outras persoas a participar. Por que organizamos Operación Erasmus? Pois porque, como di a nosa compañeira Isabel, de Ourense, cantar non cantamos na rede de formación, pero todos os centros de formación que temos aquí en Galicia contan con proxectos Erasmus nos que o profesorado pode participar dun xeito ou doutro. A organización deste evento, como vedes, parte do CFR de Coruña, de Ourense e de CAFI, aínda que participan prácticamente todos os centros de formación, porque o pasado curso realizamos estadías de observación entre nós e, derivadas destas visitas, pois unha das ideas que xurdiu foi a de facer un evento de internacionalización conxunto. Para que? Pois para dar voz ás persoas asesoras que lideran ou coordinan estes proxectos e, ao mesmo tempo, para dar a coñecer as diferentes opcións de participación que ten o profesorado galego e que esperemos que sexa un éxito e que vos animedes a participar neles e a colaborar connosco. Xa vos adiantamos que estamos, aparte de nesta emisión en directo en YouTube, nas redes sociais hoxe co cancelo Erasmus Days Galicia, aínda que podedes tamén empregar o cancelo Erasmus Days para ver outros proxectos que hai ao redor de Europa. E se tedes preguntas ou comentarios ou nos estades seguindo e queredes facer difusión, pois adiante, etiquetádenos tanto aos diferentes CFR que participamos e CAFI, como o SEPIE, que realmente pois é a axencia que permite que poñamos en marcha estes proxectos. A quen temos connosco hoxe, entón? Pois temos a Celina Santamaría, do CFR de Coruña. Queres saudar, Celina, se podes desilenciarte para saudar aos nosas, as persoas que nos escoitan? Hola, bo día Diane, bueno, a todos os compañeiros e compañeros que estades conectados, moitísimas grazas por esta invitación, porque a verdade é que aínda que a organización é conxunta, non é a responsabilidade non foi totalmente compartida, máis ben unha invitación, pero bueno, moitísimas grazas. Grazas, Celina. Temos tamén connosco a Isabel Blanco, do CFR de Ourense. Bo día, Isabel. Podes desilenciarte para que aparezas na pantalla, sí, saudar, por favor. Ai, un segundiño. Así. Bo día a todos dende Ourense e comparto tamén as palabras de Celina. Moitas grazas a todos os que estades a vernos e ao CAFI e ao resto dos CFRs por compartir esta experiencia xuntos. E agardo que vos guste. Grazas, Isabel, e grazas, CFR de Ourense. Está tamén connosco a xefa de Departamento de Innovación, Alicia Izaguirre, daqui do CAFI. Hola, que tal a todos? Bo día ou boa tarde, porque como isto vai ser en diferido tamén, pois nada, cando poidades vernos, o mesmo, agardamos que sexa de utilidade e que poidades coñecer un poquinho máis o que se está facendo na rede de formación. Encantada de estar hoxe con todos vos. Grazas, Alicia. Contamos tamén con Leticia Pérez, do CFR de Vigo. Bo día, Leticia. Hola, bos días a todos. Simplemente quería sumarme as gracias por darnos a oportunidade de visibilizar os nosos proxectos e, bueno, agardo que o profesorado de Galicia lle resulte de utilidade. Graciñas, Leticia. Contamos tamén con Fanny Piñeiro, que se une a nós desde o CFR de Lugo. Pois, hola a todos, bo día, encantada de estar con todos vos nesta celebración dos Erasmus Days, no que estou segura de que imos aprender moito uns dos outros. Grazas pola invitación.
Benvido Lugo e benvida Fanny. E por último, temos tamén connosco a Miguel de Castro, Miguel Carlos de Castro, dende o CFR de Ferrol. Bo día, Miguel. ¿Qué tal? Bo día. Moitísimas grazas pola invitación. Bueno, replico as palabras de todas as miñas compañeiras. Moitísimas grazas a todos por unirvos a nos neste evento. Entón, para os que nos estades seguindo, que podedes esperar desta Operación Erasmus? Pois, como dicimos, realmente dar voz a todos os diferentes proxectos que están agora en marcha na rede de formación, que poidades chegar a formar parte deles ou senón acompañarnos cos diferentes cancelos que hoxe se vos van a dar a coñecer, e seguilos, participar dos recursos que se van crear, porque xa veredes que se van a presentar diferente tipoloxía de proxectos. Proxectos acreditados, proxectos de curta duración, proxectos K2, por exemplo, que non ten tanto que ver con viaxes e con mobilidades, senón máis ben co uso de ca creación de work packages ou de recursos que despois realmente podemos empregar no noso centro educativo ou na nosa práctica. Entón, en todo caso, vamos a escoitar cada un dos proxectos, prestade atención para ver como podedes participar en cada un deles. Non vos preocupedes, pois proporcionaremos tamén nas redes sociais información sobre as páxinas web onde podedes seguir o proxecto ou os enderezos de contacto das persoas asesoras ou das responsables en caso de que teñades dúbidas. E, en todo caso, imos ir un a un, abrindo as intervencións agora con Celina Santamaría, que ela comentará a acreditación de consorcio que teñen no CFR de Coruña e como pode participar o profesorado maiormente do ámbito da zona de Coruña. Adiante. Grazas, Diana. Vou compartir a pantalla a ver se funciona. Esperemos que sí. Agora vou intentar poñer isto en pantalla completa, pero claro, teño aquí un niño. Non, vista das páxinas, non? Bueno, non sei, casi vou deixarlo así, para non complicarnos. Se ve máis ou menos. Me está desescoitando, todo correcto, non? Vale. Bueno, pois nada, eu vou presentarvos o consorcio acreditado do CFR da Coruña. Como tenemos moi poquinho tempo, intentai sintetizar o máis posible todas as cousas que vos quería contar. A transitora da internacionalización do CFR de A Coruña pois é moi longa, levamos a moitísimos anos traballando neste sentido. Como vedes aí, bueno, pois incluso antes da Erasmus antigo, digamos, cando había proxectos convenios, onde que as algunhas persoas aínda recordarán, pois xa o CFR da Coruña participaba bastante neste tipo de actividades. Despois nos lanzamos a unha actividade K2, un consorcio de con socios de Austria, como vedes aí en Suecia, para desenvolver traballo sobre abandono escolar temprano e, bueno, foi unha, a verdade, unha experiencia moi interesante e moi enriquecedora para todos nós. Despois temos coordinados pois, moitos proxectos de curta duración tamén, K101, K104, que é educación de adultos. E despois temos organizado tamén nos visitas de estudo de centros de outros países que veñen pois, a coñecer as nosas prácticas. Como vedes aquí, temos un poquinho unha especie de bucle, porque a nosa idea é colaborar cos centros, entón intentamos que os centros participen no noso consorcio, por suposto. Tamén intentamos acompañar aos centros na elaboración de proxectos propios de curta duración para que se lancen tamén, digamos, eles a cada centro se lance a participar pola súa conta e a abordar as necesidades do centro a través da internacionalización e proporcionamos formación sobre internacionalización. Outra, digamos, das liñas que intentamos seguir é a visibilización das boas prácticas. Entón, intentamos pues, difundir as nosas boas prácticas, tanto de maneira nacional como internacional, a través de participación en congresos, organizando visitas, a través de publicación de boas prácticas, bueno, toda esta serie, digamos, de experiencias para visibilizar as boas prácticas dos nosos centros e, en definitiva, a intención nosa é a mellora da competencia dos centros. En canto á acreditación do CFR da Coruña, os objetivos que temos nós son promover a mellora da competencia docente dos centros a través de internacionalización, tamén, como comentei anteriormente, visibilizar as boas prácticas dos centros. Tamén nos interesa crear unha rede de centros receptores de visitas de estudo Erasmus Plus, tamén, digamos, abundando neste tema da visibilización, e tamén queremos abordar as liñas estratégicas de formación que marca a Consellería de Educación,
pero sempre dende a perspectiva de internacionalización. O noso enfoque non é de un proxecto de curta duración, sino que é un consorcio de colaboración con centros do noso ámbito. Aquí tedes un pouco as cifras. Este ano, o consorcio para o curso 24-25, pues aquí tedes, digamos, o nome oficial, e estes son os 55 centros participantes que se desglosan en, como vedes aquí, 29 CI, 15 IES, e, bueno, temos un poquinho toda a tipoloxía posible, que é moi interesante e tamén moi importante para nós traballar con todos os niveis educativos, non solamente centrarnos en un. Este ano, claro, o proxecto, digamos, de consorcio dura hasta final de curso, nos dura durante todo o curso. En canto á xestión, de como nos, porque claro, nos preguntan moitas veces como abordamos nosa xestión para poder traballar con 55 centros, poder organizarnos, e a xestión, como vedes, se basa ou, digamos, ten como esqueleto unha serie de documentos importantes. Polo pronto, asinamos un documento bilateral, que sería un convenio cos centros, antes xa de participar no consorcio, pois entón, cada centro asume uns compromisos, nós asumimos, por suposto, uns compromisos tamén, entón este convenio bilateral se asina, se revisa, por suposto, se repasa, e se asina por parte de cada un dos centros que se comprometen. Despois, cando unha persona dentro do centro de que pertence ao consorcio, cando unha persoa, un docente, unha docente participa nunha mobilidade, asina un acordo de aprendizaxe, un documento específico tamén cos compromisos e con, digamos, coa trayectoria que vai seguir, digamos, ao longo da mobilidade. Tamén nos utilizamos unhas follas de observación, que son os documentos que guían a participación nas mobilidades, e despois queremos tamén dar unha difusión, compartir, digamos, a experiencia, que non quede nunha persoa que participa con nós, sino que se digamos, comparta ou se extenda a toda a comunidade educativa a través de presentacións e documentos que tamén se elaboran. Isto sería un poquinho, digamos, a maneira que temos nos de xestionar o consorcio. En canto a difusión do proxecto, pois si cada centro na súa página web ten que ter un destaque, unha mención, as redes sociais, o centro, cartéis, que se sabedes que están moito nos centros, o con Erasmus, etc., achegamento ao claustro, como xa comentei anteriormente, presentando ya o claustro e a toda a comunidade educativa todo o que se observou na mobilidade. Despois tamén temos moitas publicacións, oratorios, congresos, en certa, bueno, distintas actividades de difusión. En canto ao impacto, por exemplo, para que vexades o impacto do ano pasado, pois se realizaron 62 mobilidades, que, bueno, realizamos publicacións no boletín do CFR, en redes, webs, relatorios nacionais e internacionais. Concretamente, en canto ao profesorado, digamos, as visitas máis, digamos, que tiveron maior impacto son unha visita de observación a Pistoia sobre metodoloxías activas, que sabedes que participaron 40 centros de educación infantil e primaria, outra visita a Helsinki, para centros, neste caso, de secundaria, que participaron 12 centros. E como vedes aquí, pois temos 62 actividades certificadas polo Servicio de Programas de Formación. Quero decir que teñen, ademais do recoñecemento dos diplomas ou dos certificados que nos dan en cada unha das visitas ou das saídas, pois tamén estas mobilidades teñen un recoñecemento oficial como horas de formación grazas á Consellería. Unha cousa que non escribín aquí, pero bueno, que sí que polo que comentou Diana, supoño que vos pode interesar, é como podedes participar no noso consorcio. Ben, o noso consorcio, digamos que se restringe, lóxicamente, ao noso ámbito de actuación, é dicir, toda a zona da Coruña, arredores da Coruña, despois xa sabedes que máis ben nos orientamos hacia a zona da Costa da Morte, a Tafé. Bueno, pois todos os centros que sabedes que pertencedes ao Centro de Formación e Recursos da Coruña, en principio, tedes a oportunidade. Nos, agora, neste momento, como vedes, temos 55 centros. O número de baixas é moi pequeno. O ano pasado tivemos un centro que sí que causou baixa, pero, bueno, a verdade é que normalmente un centro, unha vez que está dentro do consorcio, é difícil que cause baixa, pois porque as vantaxes que lles ofertamos son bastante atractivas e tampouco é tan complicado participar, pero bueno, entón agora mesmo temos un poquinho que, digamos, que a limitación fundamental que temos é sermos capaces de xestionar o número de centros que queremos ou que queren participar por nós. Entón, en principio, o que si vos pedimos que fagades unha solicitude por escrito ao Centro de Formación e Recursos da Coruña, pois comentando que queredes participar no consorcio, un pouco as liñas temáticas
máis destacadas ou máis orientables dentro da vosa práctica docente. E, bueno, nos consideraremos estas solicitudes ou estas, digamos, estas manifestacións de intención de participar con nós e intentaremos acoller a todos os centros que nos sexa posible. Xa vos decimos que a maior limitación que temos é que realmente xestionar máis centros se nos complica tamén bastante máis. Pero, bueno, nada máis. En principio, sería a única, digamos, o único problema que temos e a maneira, digamos, de incorporarvos ao consorcio sería esa, a través de unha solicitude ao CFR ou, bueno, comentando de maneira máis informal con nós en calqueira momento, que sempre son benvidas calqueira consulta, calqueira observación que querades realizar. E nada, pois eu por a miña parte, moitísimas grazas. Espero ter explicado en tan poquinhos minutos en que consiste o noso consorcio acreditado. E nada, doulle paso ás miñas compañeiras. Moitas grazas. Gracias a ti, Celina, parabéns ao CFR de Coruña por este consorcio de amplio espectro, 55 centros educativos, vedes que inda tedes ata agosto de 2025, correcto, Celina, para poder participar. É verdade que é unha oportunidade para non desaproveitar. Sodes un exemplo, isto podemos velo tamén durante esta día de observación, no que a xestión e a sistematización de moitos aspectos, como é a propia solicitude, o proceso de observación, a difusión, que se fai desde o CFR de Coruña, así que parabéns. E desde Coruña vamos un pouco cara Ourense desta volta para descubrir o seguinte proxecto Erasmus, que está recén saído do forno e que é o proxecto do CFR de Ourense, que nos vai presentar a nosa compañeira Isabel Blanco. Grazas, Diana, e parabéns, Celina, por todo o traballo que estades a levar a cabo. Dende o CFR de Ourense, hoxe queremos un pouco mostrarvos para celebrar pois, estes Erasmus Days o que estamos a facer pois, na temática de internacionalización. A nosa experiencia en Erasmus e nos proxectos internacionais pois, non é tan amplia como a do resto dos CFRs e de compañeiros que están aquí. Entón, un pouco para situarvos en contexto, a nosa experiencia está sobre todo encaminhada ao sector escolar e aos proxectos de curta duración. No ano 2020 tivemos un proxecto que xa está rematado, que se chama a Educación Inclusiva na Escola Actual. Hoxe en día acabamos de comezar un novo proxecto tamén de curta duración, que é o que vos vou a falar, principalmente nesta intervención, que se chama Pontes Educativas Tecendo Redes no Rural Ourensán. Este proxecto de curta duración, que comezou agora a día 1 de outubro, pois é un proxecto que está encaminhado sobre todo pois, aos centros do rural. Despois tamén temos solicitada a acreditación no sector escolar e a acreditación no sector adultos e esperamos poder conseguir o que vai adiante e que teñamos boas novas de cara a febreiro pois, para poder digamos que promover de alguna maneira a acreditación e internacionalización nos nosos centros e facilitarlle a posibilidade de facer mobilidades e de mellorar ao profesorado pois, da nosa provincia. En relación ao proxecto que estamos levando a cabo, tampouco vos podo dar moita información, porque acaba de comezar agora, de feito, ainda non realizamos ninguna mobilidade, pero o que pretendemos é, de alguna maneira, que os centros do rural ourensán teñan as mesmas oportunidades que o resto dos centros educativos. Os centros que participan neste proxecto de curta duración son centros cunhas características moi determinadas, con moi pouco alumnado e moi pouco profesorado. Que son centros que polas súas características, é dicir, precisamente polos poucos recursos humanos cos que contan, teñen dificultades para solicitar un Erasmus por sí mesmos. E moitas veces se ven, pois, eso, digamos que dificultados nesa labor, e nós, dentro do CFR de Ourense, queremos lle dar esa oportunidade para quitarles un pouco a carga burocrática e axudarlle pois, no proceso de internacionalización. Os temas que pretendemos tratar, pois, a ustedes aí na pantalla, son as linguas estranxeiras,
por supuesto, los nuevos métodos e enfoques de aprendizaje en enseñanza, todo relacionado con la metodología, y también dar una manera a trabajar la competencia digital. Como vedes ahí en la pantalla, forman parte de este consorcio de curta duración pues cinco centros: o CEI Vilar de Barrio, o CRA de Monterrey, o CEI Potero Novas, e o CEI Lansbricae de San Amaro. Todos estos centros tienen las mismas características: poco alumnado, centros de educación infantil y primaria y profesorado. A mayor parte de él, pues, tienen que compartir pues, o su trabajo con otros centros, es decir, son itinerantes. También me gustaría destacar que por arriba esta es la situación de estos centros. É moi dispersa. Vedes que entre un centro e outro pois, hai bastante distancia. En algúns casos pois, temos unha hora ou incluso máis tempo de diferencia. Entón, isto tamén nos favorece, porque o que queremos é que estes centros teñan a oportunidade de colaborar e de traballar conxuntamente. Os objetivos que nos plantexamos están relacionados coa mellora das competencias lingüísticas e metodolóxica do profesorado, tamén no tema da inclusión e a diversidade cultural, é dicir, intentando mellorar a inclusión nos seus centros pois a través do coñecemento de outras culturas, de outras realidades, da situación laboral de outros docentes de outros países e un pouco sensibilizar tamén non só aos docentes, senón ao alumnado, no que vai a ter un impacto directo pois este proxecto. Tamén queremos fortalecer as colaboracións internacionais entre os centros da contorna rural e outros países participantes, de alguna maneira que poidan traballar en algún proxecto común e que este Erasmus de curta duración non quede aquí, senón que eles mesmos despois teñan a oportunidade de seguir a través dun consorcio xa solicitado por eles mesmos. Estes centros que participan no proceso, no proxecto, teñen un compromiso de realizar un grupo de traballo, entre centros. De cada un destes centros contamos con unha persoa coordinadora que está neste grupo de traballo e a idea é traballar conxuntamente en prol dos objetivos do proxecto. Como vamos a traballar? Pues, estamos a establecer unha aula virtual colaborativa onde imos vendo os distintos documentos, os distintos procesos para a xestión das viaxes, para a xestión das movilidades e todo o que conleva. Tamén vamos a facer unha bitácora que consiste nun diario de aprendizaxe onde podamos pues, destacar o aprendido en cada unha das movilidades para que todos os docentes que sexan pois, do ámbito da provincia e tamén do ámbito dos centros, pero que non puderon participar nas movilidades, de alguna maneira poida aprender do que se fixo e das actividades nas que se participaron. Tamén pretendemos facer un espazo de colaboración a través de Twinning como un proxecto conxunto, pero non a nivel internacional, senón nesta primeira fase a nivel nacional dos cinco centros, para que o alumnado dos distintos centros tamén poida colaborar e poida saber que hai outros centros participantes. Desta maneira, pois, a través de Twinning, iremos xerando pois, unha serie de actividades, como a creación dun logo, a celebración dos Erasmus Days, do Día das Linguas, e outro tipo de actividades pois, encaminhadas a conhecer pois, a diversidade cultural dos distintos países. En canto ás movilidades que temos un pouco previstas, pois están relacionadas co aprendizaxe por observación, o noso objetivo é visitar pois algún centro en Portugal, tamén en Suecia e Italia. Estamos interesados en visitar centros que teñan aulas multigrado, porque son as características máis similares aos centros cos que estamos traballando. E tamén nos gustaría facer cursos de formación e a previsión é facer cursos de formación sobre o cambio climático, novas metodologías e neste caso pois, a inteligencia artificial. E xa pouco máis teño que decir porque pois, a experiencia é moi, moi pouca, pero sí que é certo que somos un equipo Erasmus moi comprometido e que temos moitas ganas de seguir adiante e de seguir pondonos o día e pois, seguir traballando no marco da internacionalización.
Vos convido tamén a, se tedes algunha dúbida, pois ponvos en contacto connosco a través dos datos que tedes aí na pantalla. E tamén me gustaría, pois, que de alguna maneira, pois, interveñades connosco a través das redes sociais, que nos sigades, porque aí vamos a darlle difusión ao noso proxecto Erasmus actual, entón vades a poder seguir o que estamos a facer. E tamén dicirvos que estes días tamén estamos a celebrar os Erasmus Days e queremos visibilizar, pois, o que están facendo os centros ourensáns en relación aos seus proxectos internacionais. Entón, podedes ver vídeos de testemunhas tanto de alumnado como de profesorado que participou en algún proxecto Erasmus e, pois, da súa opinión en relación aos proxectos Erasmus. E con isto nada máis, doulle paso a Diana e moitas grazas por contar connosco para explicar pois este proxecto. Grazas. Moi agradecidas nos a ti, Isabel, por esta presentación tan detallada. A verdade é que esa ponte con tres piares que mostraches do vosso K-122 ten pinta de que vai abrir moitos camiños, moitas oportunidades para esos centros que colaboran con vosco. E non digamos a profesorado de Ourense, mantedevos atentos, porque se teñen acreditación de escolar e de adultos, aí tedes moita canteira de posibles mobilidades, de observación, de cursos. Mantedevos atentos porque seguro que o CFR de Ourense dará moito que falar. E aproveitamos, por certo, o fío do que mencionabas, Isabel, a iniciativa que están tendo dende o CFR de Ourense de visibilizar o traballo dos centros educativos é maravillosa. Penso que onte ou antonte pusestes información sobre o IESAS Lagoas. Está xenial ver como comentan aí profesorado e alumnado os beneficios que están derivando do proxecto Erasmus, non? Que ao final é o que importa, que os proxectos internacionais realmente trascendan e se vexa como esas mobilidades, esos cursos afectan, melloran as competencias, as habilidades do noso alumnado, do profesorado, dos asesores e asesoras tamén no noso caso, non? Así que, graciñas, Isabel. Agora, a continuación, Isabel falábanos deste proxecto que vai botar a andar das Pontes. Agora, Alicia, do CAFI, vai presentar tamén outro proxecto que vai dar comezo a vindeira semana e que está aberto a toda a comunidade autónoma. Así que moi atentos e atentas tamén a esta presentación. Ola, agora sí, que non estaba ben o micro. É o que ten Operación Erasmus, que fallan os micros, fallan as voces. Bueno, de momento xa escoitamos dúas voces, cuns proxectos, a verdade, que super interesantes. Moitas grazas ás dúas. Pola nosa parte, como comentaba Diana, pois tamén temos a acreditación que a conseguimos o ano pasado. A verdade é que, bueno, todo o equipo do CAFI, pois estamos moi, moi contentos e moi, moi ilusionados. No noso caso, o proxecto leva por título Incluídas. É o proxecto que está vinculado coa nosa solicitude de acreditación. Por que escollemos Incluídas? Por que este acrónimo? Bueno, pois porque é un proxecto que está relacionado coa inclusión. Entón, ten a palabra inclu, de inclusión, e logo ten as outras tres letras idas, bueno, a ese final, idas representa esas tres colectivos que van formar parte do noso proxecto. Antes falaba a miña compañeira Isabel das tres pontes, ¿no? Desa ponte con tres piares, perdón. Pois no noso caso, o proxecto tamén ten tres piares. Esa I do persoal inspector, a D dos docentes e a do persoal asesor, ¿vale? Porque é un proxecto que se basa no traballo en equipo destes tres colectivos. No noso caso non temos unha presentación, pero sí que vou vos compartir a nosa páxina web, porque deste xeito, espero que se poida ver correctamente. Vale, pois entón, aquí vedes o noso logo, temos aquí un resumo do proxecto e tamén temos os obxectivos. Vale, entón vou vos ler porque así é máis sinxelo. Cal é o noso primeiro obxectivo? Bueno, pois conseguir que os centros educativos sexan máis inclusivos. Por que? Para acadar o éxito académico e reducir a taxa de abandono escolar temperado. O obxectivo 2, temos que, ou pretendemos, impulsar o desenvolvemento profesional para crear unha rede de persoas expertas. O obxectivo 3 é maximizar a transferencia dos métodos de ensinanza
e tendencias innovadoras. E o objetivo 4, que ten que ver con a internacionalización e cos centros, é conseguir que estes centros poidan ter, sobre todo os que se internacionalizan, proxectos de alta calidade. De acordo? Entón, bueno, nesta mesma páxina web podedes consultar, se vos interesa. Temos vídeos de persoal inspector, do equipo directivo do CAFI, das persoas que estamos no equipo no Departamento de Formación, Innovación e Internacionalización, e tamén das persoas que van impartir a formación que, como vos dicía Diana, comeza a semana que ven, o día 26, temos a primeira sesión. Porque, como se vai estruturar este proxecto? Bueno, este proxecto ten unha duración de 3 cursos académicos. Comeza agora e ata o 2027. Vale? E hai 3 dimensións que se van traballar. Esta dimensión global, da inclusión, a dimensión digital e a dimensión comunicativa. Agora comezamos coa global. E, de feito, aquelas persoas que estades agora pensando, ai, pois, gustaríame entrar neste proxecto. Bueno, pois, non temos moi boas novas porque este ano xa é un pouco tarde. Pero para vindeiros cursos sí que ides poder, digamos, engancharvos ao proxecto. Este primeiro ano xa temos 58 persoas destes 3 corpos, o persoal inspector, asesor e docentes, que van comenzar coa formación e que logo teñen asociada unha viaxe ou mobilidade, como se fala en linguaxe Erasmus, a Portugal. De acordo? Iso será para o primeiro ano. Este curso que vai ter lugar agora, neste primeiro trimestre de 2 sesións, logo as persoas que asisten haberá unha selección e con esas persoas seleccionadas van ir a Portugal para facer outro curso e para tamén, perdón, e tamén para observar centros. Para que as persoas que estades interesadas en saber deste proxecto, en apuntarvos para os seguintes cursos, bueno, pois o próximo ano repítese de novo o curso da dimensión global e incorpórase un curso coa dimensión digital e, polo tanto, con 2 mobilidades, cada mobilidade asociada con cada curso. De acordo? E logo, o terceiro ano, hai unha nova dimensión que é a comunicativa, de tal maneira que é como un... repítese o ciclo, vale? No terceiro ano teremos o curso global, o curso digital e o curso de comunicativa, a dimensión comunicativa. Así que podedes ir pouco a pouco enganchándonos. De todos os xeitos, nesta página web, aquí nas novas, ides ter información actualizada sobre o proxecto, temos tamén unha sección con preguntas frecuentes, e imos estar renovando continuamente toda esta información para que esteades ao tanto do proxecto e de como vai avanzando. Vouvos agora compartir unha postal que tamén temos feita, porque aquí, como sabedes, nos Erasmus é fundamental o tema da difusión. Entón, comentou tamén antes Celina do importante que era facer chegar todos os avances e todo o que se vai logrando no consorcio que les teñen. Comentaba tamén Isabel, o caderno de bitácora, non? Esa maneira de dar a coñecer. Entón, nos tamén, con esta postal, pretendemos informar, tendo un pouco a mesma información que hai na páxina web, pero sempre parece que cando un ten unha postal, aínda leva consigo esa información doutro xeito. Aquí podedes ver que está un código QR, co que podes acceder a nosa páxina web. Tedes tamén o noso cancelo vinculado ao proxecto, que, por certo, estaremos encantados se tedes un centro que traballa a inclusión, se tedes creado recursos, se atopades bibliografía interesante, pois, por favor, compartide con este cancelo porque será de moitísima axuda para o proxecto. E logo tamén tedes aquí o noso correo electrónico, cafi.forin@edu.xunta.gal, onde podedes tamén enviarnos calquera consulta ou dúbida que podades
que podades ter. Que máis vos podo contar deste proxecto? Bueno, unha cousa que imos iniciar neste primeiro curso, que é o uso do portafolios, vale? Pero o portafolio é entendido como unha ferramenta colaborativa entre os tres corpos que imos estar, de acordo? Para esa formación de portafolios imos contar con a Universidade de Barcelona, con Vicenta González e Joan Tomás Puyolá, que se queréis coñecelos tamén hai un vídeo que está na nosa páxina web, porque non son só eles as persoas expertas coas que imos contar, non? Tamén temos a Rachel Honer, que é tamén unha persoa especialista en temas de inclusión, que traballa con NAIL, que colabora con Trinity, a Universidade de Porto, que é onde imos facer esta primeira movilidade a Portugal, pois imos ter como formadores a Sofía Márquez da Silva, Marta Sampaio, Tiago Freires, Nicolás Martins Silva, porque eles sí que agora mesmo son persoas que son expertas, ¿no?, nestas cuestións de inclusión. Pero o objetivo do noso proxecto é que as persoas que imos participar podamos tamén crear esa rede de expertos, ¿no?, e que podamos, todo o que aprendamos neses cursos, podamos incorporalo nas aulas, na nosa práctica como persoal asesor e no día a día do traballo tamén do persoal inspector. Bueno, e non, xa non me quero pasar xa máis de tempo, porque quero deixar a palabra aos meus compañeiros. Agardo ter explicado así todo con bastante claridade. De todos modos, como isto queda grabado, sempre se pode revisionar para que queden as explicacións máis mellor entendidas. Moitas grazas. Grazas, Xefa. Quédanos claro cales son as piares, as bases deste proxecto incluídas, a colaboración entre eses tres corpos e aprender de expertos para acabar convertíndose en expertos e expertas. Pois vamos agora dende Santiago cara a cidade olívica, cara a Vigo, desta volta coa nosa compañeira Leticia Pérez, que nos vai presentar tamén cales son os proxectos que dende o CFR de Vigo se están levando a cabo. Adiante, Leticia. Un segundiño. Ola, bons días. Agardo que esteades vendo a pantalla que compartín con vos. Vou na poñer agora en modo presentación. Pois, bueno, agradezo-vos moito a oportunidade de visibilizar o noso proxecto. Intentarei brevemente introduciros no que é a acreditación do CFR de Vigo, que veredes que difire un pouco dos proxectos presentados polo CAFI e polo CFR da Coruña e de Ourense. E que, a diferencia dos vosos interesantísimos proxectos, por outro lado, o noso, no noso, os destinatarios directos do proxecto son o persoal asesor do noso centro, non o profesorado dos centros do noso ámbito. E é que o noso proxecto académico, que comezou este curso 23-24 e durará ata o curso 27, ten como principal obxectivo o fortalecemento, por así decilo, das competencias profesionais do persoal asesor. O noso proxecto aséntase sobre tres piares fundamentais. En primeiro lugar, estamos creando unha rede de apoio á participación en proxectos europeos para centros do noso ámbito. Nos detectamos que a presenza dos centros do CFR de Vigo en Erasmus é bastante limitada, entón un dos nosos grandes retos é facilitarlles o contacto con potenciais socios, en particular con centros que sexan pioneiros ou referenciais en ámbitos diversos, con especial atención pois, a inclusión, a educación digital ou ambiental. Outro dos obxectivos fundamentais é a mellora no deseño de accións, no deseño e implementación de accións formativas. Buscamos tecer redes de colaboración con institucións análogas en Europa, a nosa, co fin de coñecer pois, as liñas prioritarias en formación do profesorado e ampliar as nosas competencias profesionais pois, a través da observación e do intercambio de experiencias e de boas prácticas. Xa por último, queremos integrar a conciencia ambiental tanto na xestión interna do noso centro como no deseño de oportunidades formativas para os nosos centros.
Por un lado, esta conciencia ambiental é importante introducir no noso funcionamento interno, xa que acabamos de trasladarnos un edificio remodelado que está a transformarse nun espazo sostible. E, por outro lado, queremos fortalecer o asesoramento aos centros na nosa área, apostando pola posta en marcha de proxectos STEAM que promovan a conciencia ambiental no alumnado e tamén transformes nos centros educativos pois en espazos máis sostibles, por así decirlo. Neste primeiro ano de andadura, centrámonos nos objetivos que creemos que poden ter maior impacto a longo prazo, como é a creación desta rede de apoio e a mellora de oportunidades formativas. Fixemos visitas a 4 centros de formación do profesorado en Alemania e en Portugal, e en contrapartida recibimos a visita dun dos centros do profesorado, varios centros visitaranos este ano, e tuvemos tamén un pouco a oportunidade de asomar aos centros europeos pois a realidade dos centros educativos do noso ámbito, que resultou pois unha experiencia bastante enriquecedora. Como esperamos que o noso proxecto repercuta na nosa organización? Pois, básicamente, confiamos en que aumente a dimensión internacional non só do CFR de Vigo, sino tamén dos centros do noso ámbito, os que podamos asesorar e facerles un mellor seguimento dos seus proxectos internacionais. Tamén que nos permita desarrollar e deseñar accións formativas máis adaptadas aos retos educativos actuais, pero tamén máis axustadas ás necesidades específicas dos nosos centros. É dicir, o que buscamos é que o global repercuta no local. En este sentido, xa para rematar un pouco a miña intervención, unha das conclusións que extraemos deste primeiro ano de andadura e que tanto os meus compañeros como a min gustaríanos recalcar é esta conexión que Erasmus favorece entre o global e o local, que permite non só que incorpores tendencias educativas europeas aos contextos locais, aos nosos propios centros, sino tamén permite visibilizar as nosas experiencias locais, as experiencias dos nosos centros en contextos globais, creando, pois, eso, unhas dinámicas integradoras e moi enriquecedoras. Así que, con isto, simplemente me despido, doulle as gracias a Erasmus por darnos estas oportunidades formativas, tamén a vos, compañeras, por crear este espazo, aos centros do noso ámbito, animos a que nos contactedes, se tedes alguna necesidade formativa, ou se estades interesados en iniciar proxectos de internacionalización. E con isto, pues, sería todo pola nosa parte. Muchísimas gracias, Leticia. Gracias a ti, parabéns ao CFR de Vigo. Como vedes, o 3 é un número clave aquí, tanto para Ourense como para CAFI, como para Vigo. Parece que é un pouco ese enfoque triple, moi interesante. Nada, moitos azos co vosso proxecto. Aproveitamos para tamén comentar que no desde o CFR de Vigo, a pesar de que o proxecto é para persoal asesor, facedes un moi bo traballo de difusión contando que centros visitades e un pouco compartindo a experiencia cando estades in situ, cousa que se agradece pois, tanto dende a rede de formación como dende os centros educativos, non? Na liña do que antes se comentaba de facer difusión. Bueno, de sur volvemos outra vez cara ao norte, verdade, Fanny, coa nosa compañeira Fanny Piñeiro, do CFR de Lugo, que ademais pois, nos atopamos un pouco na mesma fase do proxecto, Ourense, CAFI Santiago e Lugo, quentando motores aí para arrincar o proxecto. Entón, Fanny, estamos desexando escoitar en que consiste o proxecto do CFR de Lugo. Moi ben, pois vou vos a compartir. Podedes ver? Moi ben. Ben, pois eu son a coordinadora Erasmus Plus do CFR de Lugo e como tal estou hoxe aquí en representación de todo o equipo para falarvos do noso proxecto. O noso é un proxecto de acreditación. Previamente tiñamos experiencia en dous proxectos de curta duración nos que liderábamos dous consorcios. Estes proxectos remataron aí dous cursos e o ano pasado decidimos pois presentar un novo proxecto, neste caso, unha acreditación no ámbito da educación escolar e unha acreditación individual, non un consorcio. Antes de falar do noso proxecto, gustaríame facer un breve resumo dos pasos que nos seguimos para crealo
e que son os mesmos que debedes seguir todos aqueles de vos que vos queira desembarcar nun proxecto Erasmus+. Explicado brevemente, os pasos que nos seguimos foron tres, e quero facer fincapé no primeiro: formación, formación e formación. A formación previa é fundamental para poder desenvolver un proxecto Erasmus+. Debemos coñecer o programa Erasmus, debemos coñecer as súas prioridades, os obxectivos xerais, específicos, os tipos de proxectos que existen, etc. Nunca debemos tratar de desenvolver un proxecto Erasmus+, sen pasar previamente pola formación. O segundo paso é desenvolver o proxecto. Partindo dun análise DAFO, identificamos os retos, establecemos os obxectivos, deseñamos as actividades que nos permiten acadar eses obxectivos, establecemos un plan de avaliación e un plan de difusión. E, por último, o terceiro paso consiste na xestión do proxecto e a avaliación do seu impacto. Unha vez explicados os pasos que nos seguimos para elaborar o noso proxecto e sacalo adiante, paso a presentárbolo. O proxecto Erasmus+, do CFR de Lugo, nace para tratar de cumplir o reto de modernizar e europeizar a nosa institución, para así poder mellorar a calidade das nosas actuacións como asesores de formación do profesorado de toda a provincia de Lugo. Para lograr este reto, establecemos tres obxectivos, que son potenciar o perfil internacional do persoal asesor do CFR de Lugo, coñecer e analizar outros sistemas educativos europeos e outros métodos de ensinanza innovadores, e mellorar as competencias profesionais do persoal asesor do CFR de Lugo. Como imos acadar estes obxectivos? Pois a través de dúas modalidades de actividades, como son os períodos de observación e os cursos de formación, abordando diferentes temáticas como son a inclusión, a atención á diversidade, a transición ecolóxica e a transformación digital. O noso proxecto ten como data de inicio o 1 de febreiro de 2024 e está previsto que remate o 31 de decembro de 2027. Quen pode participar nas actividades de mobilidade? Pois todas as persoas asesoras do CFR de Lugo. Para participar, garantimos un proceso de selección transparente e integrador. Por último, paso a presentaros as primeiras actividades que temos previsto realizar nos vindeiros meses. Dous períodos de observación en Almada, Portugal. Dous períodos de observación na rexión de Basilicata, Italia. Un curso de formación en Helsinki, Finlandia, e un curso de formación en Dublín, Irlanda. Pois con isto remata a miña intervención, agardo que fora de proveito para vos. Achego o meu correo electrónico por se queredes poñervos en contacto conmigo para resolver algunha dúbida que vos poidera xurdir ou para máis información. E xa só me queda agradecervos a vosa atención e desexarvos a todos moita sorte nos vosos proxectos Erasmus. Moitas grazas, Fanny, por esa participación e desexamos vos pois, moitos azos nese proxecto que está descomezando agora mesmo, que resulte de moita utilidade e proveito para o persoal asesor do CFR de Lugo. Aproveito, xa que Fanny comentou a importancia da formación, pois para dar azos tamén aos que estades participando en formacións de ámbito diverso, tanto a través do vosso PFPP como a través de actividades de formación pois en eventos, congresos, cursos e demais, e que estades ao mellor preparando as vosas solicitudes de proxectos europeos para que ese equipo Erasmus do que falaron de feito as demais compañeiras, non? Que colla aí forza para a redacción da solicitude e, por suposto, para, como acaba de facer Fanny e tamén as demais compañeiras, e creo que o fago extensivo non só a nós, senón en toda a rede de formación, para ofrecer o noso apoio e asesoramento en todo o que poidamos axudar, que sabemos que, eso, que os proxectos Erasmus, con todos os beneficios que teñen agora a súa complexidade á hora de solicitar, así que non dubidedes en contar connosco. E, por último,
Vamos agora a sacar a zona de Ferrol, neste caso CFR de Ferrol, que nos vai facer a presentación pues, un pouco do traballo do centro e dos proxectos Erasmus Plus que teñen este CFR cunha dilatada experiencia. Damosche paso, Miguel, para que nos contes pues, cales son os vosos proxectos en marcha. Moitísimas grazas pola invitación. Vou vos compartir unha pequena presentación que fixemos para, bueno, pues para celebrar este evento que está a desalar de difusión dos Erasmus Days, que a nosa participación na liña de internacionalización dentro do CFR de Ferrol, fundamentalmente no proxecto Erasmus Plus. Nos levamos traballando en Erasmus Plus prácticamente dende máis de 10 anos, dende 2013, a nosa principal idea é que a internacionalización dos centros ten que ser unha vía para que a formación do profesorado complete as liñas prioritarias de formación que a nosa consellería saca todos os anos no seu plan de formación. Ese é o noso espírito para poder abordar os nosos proxectos. Fundamentalmente, traballamos en dous camiños, que son a realización de proxectos K2, os proxectos de colaboración, e a realización de formación en proxectos de acreditación. Vou vos presentar agora un dos proxectos de... A ver se funciona. Perfecto. Un dos proxectos de colaboración que temos en marcha agora mesmo, que é o Blended Learning for All, é un proxecto que ten xa o seu comezo de un lugar no ano 22, vai rematar a mediados do ano que ven, cun orzamento bastante elevado, porque foron 250.000 euros. En este proxecto, o CFR de Ferrol é o coordinador do mesmo, cos socios de Turquía, Portugal e Hungría. Somos tres entes bastante grandes, dos centros de formación de profesorado, unha universidade e por último tamén forma parte un colexio, un centro educativo de Hungría, que é un centro educativo pioneiro na integración do equipamento TIC e das aplicacións. Era o noso centro de probas para completar o proxecto. Os objetivos deste proxecto fundamentalmente foron, despois de todos os cambios que se produciron nos procesos de ensino e aprendizaxe, fundamentalmente da incorporación das videoconferencias, todo o que era o ensino presencial, o ensino en liña, quixemos afondar un pouco máis e quixemos aprender o termo de blended learning ou ensino mixto. Tamén o proxecto está baseado no uso da tecnoloxía nas clases e, como para nós, é moi importante que os participantes neste proxecto K2 puderan completar esa formación en canto a tecnoloxía, en canto a digital, en canto a incorporación de aplicacións que estaban saindo agora últimamente con todo que ven coa inteligencia artificial. Ese era o noso ánimo fundamental. Os produtos máis salientables deste proxecto, como ben decías, Diana, ao principio, non ten que ser un cambio paradigma, porque agora mesmo xa son paquetes de traballo. Un destes paquetes de traballo é unha guía sobre o que é o ensino mixto, o blended learning, tanto para profesorado como para alumnado. Desenvolveronse diferentes plans, diferentes leccións que se planificaron e se levaron adiante nos centros educativos tanto dos socios como dos participantes nas movilidades, pola nosa parte do Centro de Formación e Recursos de Ferrol. En cada unha das movilidades participaban ao redor de 12 persoas. Todos eles profesorado dos centros do noso ámbito. Tamén se está a levar adiante a xeración de un kit de recursos, un compendio de aplicacións e aplicativos para utilizar o proceso de ensino mixto nesas leccións. E tamén estamos a desenvolver un espazo de traballo en liña para poder levar adiante todas estas novas. Tamén quero
desta mesma maneira, presentarvos outro proxecto cada dous. Este é un proxecto a pequena escala, un proxecto tamén de cooperación que surde no ano 23 e tamén vai rematarse no ano 25. Este proxecto é un proxecto no que o Centro de Formación de Recursos de Ferrol, co seu profesorado, pois está a participar como un socio máis dos integrantes do proxecto. Como vedes, Turquía é o coordinador, pero tamén está participando Portugal e tamén está participando Romania. Os objetivos fundamentais deste proxecto a sostibilidade nos centros e a incorporación de as novas tecnoloxías en canto a como resolver problemas de sostibilidade. Estamos a volta agora mesmo da última reunión que se tivo en Portugal, en Bayao, e aínda nos queda un tramo por percorrer, porque o proxecto, como ben vistes, remata no mes de outubro do ano 25. Como ben vos decía, non só a participación en proxectos K2, porque vemos que os proxectos K2 son moi importantes para desenvolver no profesorado algunhas temáticas específicas que vemos, observamos que son importantes dentro desas líneas prioritarias. Nos, dende o ano 2021, presentamos a acreditación Erasmus, a acreditación Erasmus Plus K120, e a presentamos con cinco grandes objetivos que están completamente aliñados con esas líneas prioritarias da Consellería. Pois nos pensamos que a acreditación é a mellor maneira para potenciar a formación do profesorado, pois non deixan de ser actividades formativas que desenvolve o profesorado, en vez de ser nos nosos CCRs, son desenvoltas noutros lugares, pero noutros lugares moi interesantes tanto para o profesorado como para todos os participantes, porque poden ser en calquera punto de Europa ou en calquera punto que nos permite o Erasmus Plus. No noso consorcio participan en este ano 60 centros, 60 centros que, de igual modo que nos contaba Celina ao principio, firman con nos un acordo de aprendizaje, un convenio de participación. O profesorado deses centros pues, asina con nos un convenio de aprendizaje, un acordo de aprendizaje para participar nas diferentes actividades que nos desenvolvemos. Estas actividades buscamos as temáticas que están directamente encaminhadas ou directamente enfocadas a esas líneas prioritarias da Consellería. Entón, nos observamos que o proxecto de acreditación é un complemento perfecto para a formación do profesorado dentro dos centros de formación de profesores, porque é un complemento en Europa das actividades de formación que nos desenvolvemos en Galicia, cada un no seu CCR. Este curso, imos desenvolver alrededor de 100 mobilidades. No curso pasado desenvolvemos 100 mobilidades. En este curso temos un orzamento de 180.000 euros para poder desenvolver, pensamos que ata 150 mobilidades. Eso nos ofrece unha visión para este ano moi ampla en canto a decisión de diferentes tipos de actividades para completar a oferta formativa do plan de formación do profesorado e incluso para completar actividades como a observación de outros centros, observación de outros países, de outros sistemas educativos, e sempre enriquecer o noso profesorado para que coñeza o mellor que está a acontecer agora mesmo en Europa na súa propia carta. Para xa rematar, todos os anos nos facemos unha difusión a gran escala de todo aprendido, todo observado, todo traballado nese curso. Levamos xa varios anos desenvolvendo un encontro internacional Erasmus. O ano pasado foi a edición do 2024, non podía ser menos. E nese evento internacional, ademais de contar coa presenza normalmente de outro profesorado de diversos países que veñen a visitarnos, facemos coincidir o seu traballo tanto en observación como en cursos de formación estructuradas que ofrecemos para o profesorado de forma internacional en Ferrol, pois organizamos este evento no que queremos dar a coñecer e queremos difundir
todas as actividades levadas a cabo en todos os proxectos cadous que organiza tanto o Centro de Formación de Profesorado de Ferrol como os propios centros do noso ámbito. É dicir, nos abrimos este encontro para que todos os centros que queiran utilizar este evento de difusión como evento propio para poder difundir todas as actividades que desenvolveron no seu proxecto poidan estar acollidas ali. Do mesmo xeito, tamén abrimos a oferta a todos os centros de formación de Galicia que queirades participar. No ano pasado xa houve algo, bueno, pues tivemos a sorte de contar a participación das compañeiras do CAFI que estiveron presentándonos pues, as súas actividades. Pues, deste mesmo xeito, queremos xa informar que e anunciarvos que o próximo 2 e 3 de abril do ano 25 celebraremos o Encontro Internacional Erasmus Plus do ano 25. Neste evento, bueno, pues, daremos voz a todo o profesorado que participará, está a participar agora mesmo nas actividades de formación dentro destas actividades, mobilidades en Europa e todos os proxectos cadous que, bueno, que irán participar e acompañarnos nestes dous días. Nestes dous días, normalmente, tamén facemos unha importante achega de información sobre outras maneiras de participar en eventos en proxectos internacionais, como pode ser el Twinning ou como poden ser outras moitas que estou seguro que coñecedes. Nada máis decirvos que, bueno, pues que estades todos invitados e moitísimas grazas. Moitas grazas a ti, Miguel. Parabéns ao CFR de Ferrol. Creo que estamos todos a expectantes polos resultados dese K2 de Blended Learning for All, porque o bo dos proxectos K2 que comentou Miguel é que unha vez que remata o proxecto é cando empeza o bo, que é que os demais podemos disfrutar do traballo que vos levades feito durante estes anos, pilotar esos materiais, empregar esos recursos, así que nos encargaremos dende a rede de formación dos diferentes centros de recursos de poder facer pues, difusión deses produtos, de pilotalos, de probalos, e bueno, supoño que o profesorado de Ferrol estará aí expectante por esas 150 mobilidades que terán lugar este ano. En definitiva, nesta Operación Erasmus houve de todo, houve pop, rock, ópera. Escoitastes palabras como inclusión, sostibilidade, digitalización, metodoloxías. Penso que tedes para elixir dun menú moi variado, moi amplo, un menú musical que penso que é do gusto de todo o mundo e como vedes, pois nos diferentes CFRs ofertanse posibilidades para a internacionalización, que como ben comentaba agora Miguel, ao final, si queremos desenvolver esas diferentes competencias, a social, cidadá, ademais, sin ter esa parte de internacionalización, non imos chegar a completar ese perfil que necesitamos como docentes e que tamén, pues, obviamente, se queremos que adquira o noso alumnado, non somos un pouco os primeiros que temos que dar o exemplo. Mantedevos atentos aos nomes que os se mencionaron, as redes sociais, tanto dos diferentes CFR como do CAFI, a esos proxectos para ben participar neles ou colaborar de algún outro xeito. O ano pasado houve máis de 9.000 eventos Erasmus Days en todo o mundo. Como vedes, poden ser actividades de todo tipo. Hai eventos pues, como a este pequena presentación online que acabamos de facer, mesas redondas, festivais, eventos relacionados coa agricultura, co patrimonio, ecoloxía, a inclusión. Tedes moito donde elixir na web www.erasmusdays.eu. como eu, en galego. Tedes toda a información sobre os eventos que se levan a cabo en diferentes partes e da tipoloxía. En todo caso, damos vos hoxe moitísimas grazas por acompañarnos online. Estaremos encantadas de ir vendo como van tamén evolucionando os vosos proxectos. E como ben mencionou Miguel, pois tamén temos ese evento no 2025, que por certo, pois comezou a organizar Ferrol e penso que moitos outros centros de formación agora tamén imos enganchar con eles para poder dar difusión aos vosos propios proxectos Erasmus. Máis nada, moitísimas grazas a todos, compañeiras e compañeiro, pasade unha boa xornada. Moitas grazas. Grazas.